mando dirección. Solución. Dirección. Implicación. La culpa de que lleguen dos que votan lo que peor. La culpa de que lleguen dos que votan lo que peor. Solución a esta situación. O nuestro problema es que tenemos un jefe que... Mais que un xefe, un terrorista empresarial que se dedica a amedrentar os traballadores e ademais non quere firmar o convenio que nos ten 25 días de folga, levamos 4 salarios sin cobrar e o que buscamos é unha solución. Sabemos que a solución a ten o Sergas, porque isto é unha concesión administrativa, ten que poñer solución e o único que está facendo é botando balóns fora. Necesitamos, exiximos a implicación dos Sergas neste conflito para que se solucione dunha vez e dé servicio de cafetería aos traballadores e aos pacientes